Os reis Filipe VI e Dona Leticia, a princesa Leonor e a infanta Sofía presidiron os actos do Día da Hispanidade. Ás 11 da mañá comezou o desfile das Forzas Armadas no que participaron 3.847 efectivos. Un desfile que conmemorou o 20 aniversario das Unidade Militar de Emerxencias. En Galicia, a Garda Civil conmemora o Día da súa patroa, con misas e procesións en moitos puntos da comunidade e cun acto central e un desfile que volveu ter como escenario o patio da Comandancia da Coruña. A axuda humanitaria comeza a entrar en Gaza. É a maior cantidade dende o comezo da crise. Segundo medios exipcios, centos de camións cruzan o paso fronteirizo da franxa, onde primeiro son inspeccionados polas autoridades israelís. Mentres, milleiros de palestinos continúan a peregrinación á cidade. Podería ser unha imaxe de agosto, pero é desta mesma mañá, longas ringleiras en Vigo para coller o barco destino ás Cíes. A Ponte do Pilar e o bo tempo animaron a moitos a chegarse a Galicia. Fíxense, en Santiago tamén se repetían as ringleiras, desta volta para acceder á catedral. Saúdos, boas tardes. O Día da Festa Nacional celebrouse en Madrid co tradicional desfile militar no que participan case 4.000 efectivos. Este ano con novidades. Estivo a familia real ao completo, houbo selo galego e tamén acompañou o tempo, a medias, porque a mala visibilidade no ceo reduciu parte da exhibición. No centro da capital está María Cheda. Si, David, foron 80.000 as persoas que seguiron este desfile dende as rúas de Madrid e, como dicías, coa familia real ao completo por primeira vez en 4 anos. Hai novidades, unha con selo galego, porque as Forzas Armadas celebran que a F-111 de Navantia Ferrol xa ten a súa botadura dende o mes de setembro. Outra das novidades, o aniversario da UME e a ausencia da patrulla Águila, porque no seu lugar hoxe a formación Merlo, que, por certo, tivo que ver acurtado o seu desfile aéreo polo mal tempo de primeira hora da mañá. Agora continúa a festa, continúa aquí no Palacio Real cos reis que están facendo esa recepción, unha recepción a que acudiu tamén o presidente do goberno, pero xa marchou. Os reis presidiron o desfile militar da Festa Nacional xunto a princesa Leonor vestida co uniforme de gala como alférez do Exército do Aire e do Espazo e a infanta Sofía. A súa chegada á praza de Cánovas del Castillo saudaron o presidente do goberno, a ministra de Defensa e o resto de autoridades. Despois os reis recibiron as honras militares. A continuación, Filipe VI pasou revista ao batallón de honras. Tras saudar os ministros, presidentes autonómicos e autoridades militares, comezaba o acto co salto da patrulla acrobática de paracaidismo do Exército do Aire e do Espazo coa bandeira de España de 24 metros cadrados de lonxitude e 15 kilos de peso. Continuaba co izado da bandeira e a homenaxe aos que deron a súa vida por España, na que Filipe VI e a princesa Leonor depositaron unha coroa de loureiro. Os avións da formación Mirlo, que este ano substitúen a patrulla Águila, sobrevoaron Madrid pintando o ceo coas cores da insignia nacional, dando paso ao desfile aéreo. Despois continuaba o desfile terrestre, comezaba coas unidades motorizadas. Interviñeron unidades terrestres e aéreas do Exército de Terra, da Armada e do Exército do Aire, así como efectivos da Garda Civil, da Unidade Militar de Emerxencias, da Garda Real, das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado e de diversos organismos de seguridade, de protección civil e de emerxencias. Tamén participou, como é tradición, a Lexión coa súa mascota xusto antes do desfile das unidades montadas a cabalo. En total, case 4.000 militares, 74 aeronaves e 162 vehículos motorizados participaron no desfile. Unha vez finalizada a parada militar, os reis, a princesa de Asturias e a infanta Sofía trasladáronse ao Palacio Real para a tradicional recepción ás altas autoridades do Estado e a representantes do mundo político, económico, social e cultural.
E moita tensión, tamén moita crispación política coa xa tradicional chegada do presidente do goberno, con apupos e berros a Pedro Sánchez, como ven sendo, como dicía, habitual nos últimos 6 anos. Tamén moitas ausencias. O fiscal xeral do Estado, o líder de Vox, Santiago Abascal, dixo que non quería compartir tribuna con Pedro Sánchez porque así estaría branqueando a súa política. A ausencia tamén de ministros, tamén de ata 6 presidentes autonómicos, moitos deles afectados nestas últimas horas polas dinas, e outra xa habitual como é a do Lendakari en todas e cada unha destas edicións. Ademais das ausencias, presenzas, como non podía ser de outro xeito, o líder da oposición e moitos presidentes autonómicos, entre eles tamén don Alfonso Rueda, que agora mesmo está aquí no Palacio Real acompañado da súa dona. Así recibían hoxe a Pedro Sánchez en Madrid a súa chegada ao desfile militar da Festa Nacional. Este ano tampouco librou dos apupos. Horas antes, Pedro Sánchez amosaba a través das súas redes sociais o seu orgullo de ser español. Siento orgullo de ser español, orgullo de una cultura y de una diversidad que nos hace especiales. Tamén o líder do PP empregaba as redes sociais para felicitar o día a todos os españois. Núñez Feijóo aproveitou para pedir un cambio de rumbo. La alternancia en este momento es imprescindible, no podemos seguir así. España no puede seguir en un callejón sin salida, en un muro divisivo. Hemos de recuperar la tolerancia, la concordia, hemos de volver a darnos la mano y tirar para adelante, ¿no? Numerosos políticos presentes no acto, pero tamén destacadas ausencias, entre eles 4 ministros e 5 presidentes autonómicos. Como ven sendo habitual, tampouco o Lendakari vasco acudiu á Festa Nacional. Si estiveron presentes o resto de mandatarios autonómicos. Tampouco existiu a tribuna de autoridades Santiago Abascal, o que acusaron de facerlle un feo á coroa. De ninguna manera podemos fingir normalidad en un momento en el que un gobierno que es una mafia corrupta está al frente del poder en España. Un día no que a clase política aproveitou tamén para facer algún que outro reprobamento ao goberno. Se ha pulverizado claramente el espíritu, el método constitucional. Os reis, a princesa de Asturias e a infanta Sofía, aplaudidos polos presentes, protagonizaron un 12 de outubro que se desenvolveu sen incidencias. Con motivo do 12 de outubro, o BNG publicou este chío nas redes sociais. Insisten en que hoxe non é un día de celebración, literalmente expresan nada que celebrar, moito que reivindicar. No cartel publicado piden autodeterminación. Na mesma liña, a organización xuvenil do BNG reitera a idea de que non hai nada que celebrar neste día. Literalmente publican, non pode existir un día da hispanidade cando a hispanidade non é máis que un invento. O presidente Rueda, pola súa conta, tamén publicou hoxe este chío na rede social Xe. Alfonso Rueda considera que hoxe é un día para celebrar o que nos une como país. Un día, escribe, para recoñecer as nosas forzas armadas e reivindicar o papel de Galicia nunha España plural e cohesionada. O presidente participou nos actos do Día da Hispanidade. Despois do saúdo oficial, Correi Filipe observou o desfile das Forzas Armadas xunto a outros presidentes autonómicos. Ao finalizar o desfile, acudiu á recepción no Palacio Real. Alí foi recibido polos reis, a princesa de Asturias e a infanta Sofía. Rueda estivo acompañado pola súa muller, que vestiu para a ocasión moda galega, cun deseño do betanceiro Jorge Vázquez. En Galicia, a Garda Civil conmemora o Día da súa patroa con misas e procesións en moitos puntos da comunidade e cun acto central e un desfile que volveu ter como escenario o patio da Comandancia da Coruña. Durante a cerimonia entregáronse as ordes do mérito da Garda Civil e realizouse a tradicional homenaxe aos caídos. O acto estivo presidido polo delegado do Goberno, acompañado de outras autoridades civís e militares. Na súa intervención, Pedro Blanco salientou que somos a terceira comunidade máis segura de España e agradeceu expresamente o traballo desenvolvido polo Instituto durante a vaga de incendios. Un agradecemento ao que tamén se sumou o comandante xefe da Garda Civil en Galicia, que situou como prioritarias a loita contra a delincuencia organizada e contra a violencia machista. Algunas problemáticas requieren atención específica y prioritaria. Entre ellas destaca la lucha contra la violencia de género, ámbito en el que la Guardia Civil seguirá impulsando decididamente las iniciativas, protocolos e instrucciones del Ministerio del Interior para la protección de las víctimas. No en vano, la Guardia Civil es el cuerpo policial que asume en Galicia la protección del mayor número de víctimas, más de 3.000.
Na Comandancia de Pontevedra tamén celebraron o Día do Pilar cunha cerimonia solemne pola festividade da Virxe do Pilar. Presidiuna o subdelegado do Goberno na provincia, Abel Osada. Durante o acto, o alcalde de Poio, Ángel Moldes, fixo entrega á Garda Civil da medalla de ouro do municipio. Antes do desfile, o primeiro acto oficial foi o encontro por videoconferencia da ministra de Defensa cas tropas españolas desprazadas en misións internacionais. Margarita Robles felicitou un por un os contingentes das distintas misións, destacou o seu labor no mantemento da paz e na axuda no estranxeiro. Agora mesmo, as Forzas Armadas españolas están presentes en diferentes misións no exterior, con ata 3.000 militares e gardas civis despregados en 4 continentes. A misión máis numerosa nestes momentos segue sendo a do Líbano. Buenos días tamén desde Yuri, señora ministra. Continuamos falando do exterior. Este ano a Festa Nacional celébrase en pleno acordo de paz entre Israel e Hamas. Hoxe centos de camións con axuda humanitaria entraron en Gaza dende Exipto. Marcos Méndez. Sí, por segundo día consecutivo está a entrar a axuda humanitaria en Gaza. Esta mañá máis de 400 camións agardaban na parte exipcia da fronteira de Rafah, dignos dende dentro que está fluindo esa axuda, ainda que é moi difícil repartila polos problemas que poden imaginar logísticos. Tamén está entrando algo tan necesario como o gas. Mentres aquí, en Tel Aviv, todo está preparado para recibir xa os reféns. Jamás di que está preparado para ceibalos hoxe mesmo. A oficina de Netanyahu di que tamén aquí está todo preparado para que puidera darse esa liberación hoxe antes de que chegue mañá pola mañá o presidente Trump. Os familiares están agardando aí nese edificio onde acaban de colgar este cartel que di paz. Polo menos 4 persoas faleceron e decenas resultaron feridas nun tiroteo tras unha celebración deportiva nun centro de secundaria en Mississippi. O incidente tivo lugar o venres á noite, nos arredores dunhas instalacións universitarias, segundo indicou o alcalde da cidade de Leland. 4 dos feridos están en condicións críticas. Os Estados Unidos registraron polo menos 300 tiroteos masivos no que vai deste ano, do 2025. E un grande incendio destrúe decenas de casas nunha barriada de Lima, no Perú. Os bombeiros encontraron importantes dificultades para apagar un lume que se orixinou nunha fábrica clandestina de material pirotécnico. Houbo explosións que se notaron a kilómetros de distancia e que gravaron nas redes sociais veciños da zona. Hai 4 feridos, 300 damnificados e unhas 100 vivendas arrasadas. Hoxe, moitos colexios de Portugal están abertos porque o país volve votar. Nesta ocasión, nas eleccións municipais, nos seus 308 concellos que se disputarán, sobre todo, entre os conservadores e os socialistas. Brais Suárez. Pois sí, moitas incógnitas, coas sondaxes apuntando a empates técnicos na meirande parte das grandes batallas que se libran hoxe en Portugal. Se botamos un ollo ás cidades máis grandes e máis próximas a Galicia, xa temos unha certeza. Tanto o independente Rui Moreira no Porto como o conservador Ricardo Río en Braga deixarán os seus postos porque xa acadaron o seu límite de mandatos. As sondaxes están nas dúas cidades moi apretadas, como tamén o están na capital, en Lisboa, onde o actual alcalde Carlos Moedas lidera unha coalición de dereitas que se enfronta a outra que une case todos os partidos da esquerda. Lembremos que tras o goberno central son directamente os municipios os órganos con maior autonomía e hoxe van renovarse en todo o país nunhas eleccións que normalmente contan coa maior participación de todas. O resultado revelará o estado de saúde de cada partido ao nivel máis directo de contacto coa cidadanía. A Escola de Murallas acolle as votacións na freguesía de Valença, Cristelo, Cobo e Arón. Case 5.000 electores figuran no censo. As mesas abren ás 8 e xa dende moi cedo a afluencia era continua. O tempo está ótimo, portanto, tínhamos que vir. É a nossa obrigação. Que fazer a nossa parte, não é? Vir votar para também podermos ter uma palavra a dizer. Os portugueses depositan hoxe 3 papeletas nas urnas para escoller os representantes noutras tantas entidades. As asembleas municipais, as cámaras municipais e as juntas de freguesía, equivalentes ás parroquias galegas. São 11 juntas de freguesia e portanto, são eleitos 11 presidentes da junta, que são todos conselheiros depois da Câmara Municipal. Depois são selecionados 7 vereadores, que é o nível de população. Normalmente, para ter maioria, tem que se ter 4 vereadores na Câmara Municipal e a Assembleia elegem 21 órgãos. No ambiente planea a posibilidade de que a ultradereita acade por primeira vez presenza nos órganos locais. Eu penso que não. Penso que quem está deve estar e vai ficar.
O actual alcalde de Valença foi durante moitos anos presidente da Cámara Municipal de Vilanova de Cerveira, dúas vilas eminentemente turísticas que hoxe tratan de combinar a xornada electoral coa atención aos visitantes. En algúns casos teñen un poquinho máis doado porque a mesa das votacións está xusto en fronte dos restaurantes. Fui votar para amanhã, por causa do serviço também, não sabemos a que horas terminamos e já fui votar de manhã. Aquí o comercio non pecha os domingos, hoxe toca conxugar a obriga cívica coa obriga mercantil. Así que cumpriu madrugar para atender o voto e o negocio. Mais cedo fui votar e depois é que logo vim trabalhar. Assim é máis fácil para nós a logística da loja e também a minha logística da vida. Tanto quen traballa como que non ten tempo ata 7 da tarde, hora en que pechan as mesas e comeza o reconto. En España haberá eleccións municipais en ano e medio, en 2027, e os populares galegos aspiran a consolidar as súas maiorías en forma de gobernos fortes e estables. O Comité de Cidades do partido celebrou unha reunión na que afondaron na estrategia para que gobernen nos povos e nas cidades as maiorías e non, din, os pactos de perdedores. Vemos a diferencia con eses gobernos de minorías, gobernos de perdedores, nos que o Partido Socialista está máis preocupado por tapar a Pedro Sánchez e toda a súa corrupción e os independentistas estanse dando conta de que cas minorías absolutísimas non fan nada. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, di que a autovía Lugo-Santiago estará rematada en meses, pero evita comprometerse a que se poña en servizo antes de que remate o ano. Blanco recoñeceu no programa Galicia por diante da Radio Galega que esta obra leva atraso e puxo o foco na complexidade dos traballos. Estou absolutamente comprometido na finalización desa autovía e sin darche unha data exacta porque é unha obra, como sabes, é unha obra moi importante, unha obra cunha complexidade técnica bastante en fin, que leva o seu. Eu estou absolutamente convencido que en poucos meses teremos a autovía plenamente operativa. Parte do leste de España segue padecendo rigores da Dina Alís. Nestes momentos, a EMET advirte de risco importante por chuvia e tormentas nas Baleares e en Cataluña, pero na Comunidade Valenciana tamén caeron chubascos moi fortes nas últimas horas. Efectivos da UME partiron onte o Serán a petición do Goberno Balear da súa base en Valencia a Eivisa para facer fronte ás inundacións na illa. O arquipélago sufriu cortes eléctricos, peches de estradas e cancelacións e atrasos de voos. Tenemos que dar las gracias al comportamiento de la población, que venía además ayudada a la situación por la suspensión de las actividades que habíamos hecho a lo largo del día. Eso nos ha permitido que no tengamos ningún incidente reseñable con respecto a daños personales. Debido ás trombas caídas esta mesma mañá, aínda houbo que facer rescates. A Garda Civil, por exemplo, auxiliou o condutor deste coche. Neste polígono industrial tamén levaron un bo susto. En cuestión de 15 minutos se llenó todo hasta arriba. Todo salió por el agua, las puertas no se podían ni abrir, no se podían ni cerrar. Una persona que había aquí se la llevaba el agua, tuvimos que rescatarla yo y mi compañero. Arestora, a EMET xa retirou os avisos en Eivisa e Formentera, pero Mallorca mantén a metade oeste en risco importante por chuvias e tormentas ata as 6 da tarde, e o resto en aviso amarelo, igual que Menorca. Na Comunidade Valenciana tamén se pasou a aviso amarelo en Castelló e en Valencia, logo dunha noite de tensión e dunha mañá aínda con tormentas illadas moi fortes. En cuanto llueve 4 gotas, aquí que siempre ha habido tormenta, barrancaje llamamos, pero desde la Dana para acá, esto es muy lluvioso. En Cataluña preocupa sobre todo a provincia de Tarragona, onde se prognostican acumulacións de 40 litros de auga por metro cadrado nunha hora. A Dina tamén provoca incidencias nos trens, un medio de transporte que ano a ano aumenta o número de viaxeiros. Renfe publicou os datos da temporada deste verán que son de récord, con máis de 8,4 millóns de usuarios nos servizos comerciais. Dentro deses servizos públicos está, e sobre todo destaca, a media distancia convencional. Aquí, Santiago e a Coruña son a terceira e a cuarta cidade máis visitadas. Este período de verán estivo marcado tamén pola vaga de lumes. Ata 186 circulacións entre Galicia e Meseta estiveron cortadas, parcial ou completamente durante 8 días. Afectados por esta situación, máis de 60.000 pasaxeiros. Foi un problema grave para un corredor que só nun mes este verán aumentou ata un 97% o seu número de usuarios. Unha conexión que cada vez, como poden comprobar, gaña máis adeptos.
Este decembro, fai 24 anos que Santiago, o noso seguinte protagonista, recibiu un trasplante de corazón. Considérase un home con moita sorte e razoablemente feliz. E dedica parte do seu tempo a difundir, por un lado, que a doazón de órganos é esencial para que a vida continúe. Por outro, o importantes que son a boa alimentación e o deporte para as persoas transplantadas. A cociña de Santi está decorada cun mapa mundi do que se serve para contarnos os retos que fixo coa bicicleta por Europa. Esta é a actitude vital deste home de 53 anos que vive en Viveiro e que hai 24 recibiu un trasplante de corazón tras un accidente en moto. Grazas a esta operación está vivo. Podemos tocar calquera, eu era unha persona totalmente sana e da noite para a mañá necesitei un órgano. Parte do seu labor céntrase en informar e animar a que, no caso de que un se vexa na situación de ter que decidir sobre os órganos dun ser querido, sempre opte pola doazón. Unha persona que decida non trasplantar os órganos do seu fillo non o vai salvar. O seu fillo ou o seu ser querido vai morrer igual, pero é probable que morra outra xente con el. Ao final, unha persona que decida donar, pois son 6 vidas ou máis que se poden salvar. Toma 15 pílulas ao día, as máis delas inmunosupresores cos que terá que convivir sempre. O mesmo que a outros trasplantados e dializados pertence á Asociación de Tradi Galicia, dende a que se promoven os hábitos saudables. O deporte nun trasplantado é fundamental, a parte da alimentación. Gústalle ler, gústanlle os gatos, gústalle o sitio no que vive e adora a súa familia. Si, é verdad que a veces faigo cousas que non facía, agora últimamente tírame moito, por exemplo, a montaña e todo eso, que che vean esa idea á cabeza de que pudera ser que a persona que donou este órgano que lle gustara iso. Pero, bueno, eu sou unha persona agnóstica, non creo en nada, creo na xente, creo nos médicos, creo na xente que fai todo isto posible e creo nas familias que decidiron facer iso nun momento dado. Eu estou eternamente agradecido. Na conversa con Santi, a palabra que máis veces escoitamos foi a de agradecemento. Moi interesante esta conversa con Santi Chao. Máis cousas, celebrar o Día do Pilar na praia é un privilexio, pero houbo quen subiu o nivel e aproveitou o sol para gozar das sías cíes en outubro. As navieiras sacan unha oferta especial de billetes para estes días e non lles quedou ningún sen vender, tanto pros barcos que saían dende Vigo como pros que saían dende Cangas. O que conseguiron mercar pasaxe gozaron dun domingo espectacular nun dos paraísos naturais das Rías Baixas. E se quedaron cas ganas, vai haber billetes disponibles ata finais de mes, se mantén o bo tempo. Temos viajes diarios hasta finales de mes, por lo menos. Nos han dicho que es una isla que tiene muy bonitas las playas y que incluso en el 2007 tuvo la playa de Rodas, que ganó premio mundial por la más bonita de todas. El agua es muy bonita, podemos caminar, hacer diferentes actividades y vamos en un grupo, o sea que la vamos a pasar súper bien. Vamos con alegría y buen humor, lo que nos encontramos. Malia que o Día do Pilar cadra en domingo, hai quen si pode gozar da ponte. Ata 6 comunidades autónomas trasladaron o festivo o luns e o tempo acompaña para facer unha escapada. Iria Soengas. Si, non hai máis que dar unha volta pola zona histórica de Santiago para comprobar que son moitos os que a escollen, veñen dende Asturias, Castela e León ou Extremadura para aproveitar uns días de descanso e cargar pilas. Algúns escollen unha visita guiada para coñecer o patrimonio histórico e cultural da cidade e outros prefiren ir por libre porque Santiago ofrece ambiente animado, tempo agradable e sen a saturación propia do verán, malia que a porta da catedral si que houbo un pouquiño de ringleira para entrar. Con todo, un plan perfecto para unha escapada de outono. Unha ponte que non estaba no almanaque é un agasallo para os habitantes de 6 comunidades autónomas que trasladaron a festividade do Pilar o luns. Estamos sorprendidas eso de que mañana no fuese aquí fiesta, porque nosotros sí lo tenemos al caer el domingo, el lunes lo tenemos festivo. Nos vamos mañana ya para Badajoz. Y bueno, muy contenta de estar aquí, esto es precioso y bueno. Recargas pilas que no veas. Nos encanta este puente nos encanta. Pues porque es su aniversario y así aprovechamos y hacemos un viajete a la familia. Santiago é parada obrigada pros que veñen a Galicia e máis aínda con tempo seco e unha calor que non é habitual no outono. Además hemos tenido una suerte con el tiempo maravilloso. Y bueno, aquí siempre hay mucho ambiente y son gente muy agradable, se come muy bien. Pues que vimos por internet que hacía buen tiempo, sí, está muy bien.
Hace un tiempo estupendo, por allí abajo hace más calor, pero bueno. Vamos a ver al santo, que ellos no lo habían visto, y en general todo. Yo llevo muchísimos años viviendo a Galicia y esta es una de las paradas obligatorias, por supuesto. Es una ciudad que nos encanta, Santiago, y lo estamos disfrutando muchísimo, y el tiempo además acompaña. Son poucos días, pero abondan para coller folgos antes de volver á rutina. Despois de 4 etapas de camiño, máis de 150 mozos vulnerables ou en situación de risco ou de protección chegaron este mediodía ao Obradoiro. A asociación Up to You, que preside a xuíza de menores das Palmas, Reyes Martel, quixo incidir este ano nos problemas de saúde mental que lles afectan tamén a mocidade. É o camiño dos valores o que desde hai 9 anos percorren menores e mozos en situación de risco ou de vulnerabilidade procedentes de distintos lugares do Estado. Nesta ocasión saíron os xoves de Samos e puideron comprobar durante estes días que a convivencia, as dificultades compartidas e tamén as satisfaccións acaban creando vínculos moi positivos entre eles. Este camino para mí significa superación personal, significa poder llegar a encontrarte a ti mismo si alguna vez puedes llegar a estar perdido, a superar problemas de la vida propia que tiene uno mismo y sobre todo a desconectar. Y es verdad que en este camino sí ha ayudado mucho a personas que no saben expresarse para acercarse o hablar con las personas y pedir ayuda y tener más amistades. La verdad es que a mí me ha parecido bien. Al fin y al cabo es como si uno se cae, pues yo me espero, te ayudo a levantar y vamos todos juntos. O obxectivo é promover a integración social desta rapazada, que a súa idade xa sufriu as consecuencias dunha guerra, dunha migración irregular ou da incapacidade das súas familias para darlles os cuidados que precisan. Es un camino que yo siempre digo que es de una terapia intensiva, es mágico. Tanto así que ya en los 9 años ahora mismo están participando chicos y chicas como voluntarios que fueron beneficiarios al principio. Un ejemplo, se llama Tama. Él llegó hace muchos años, ya es mayor de edad, en patera, a las Islas Canarias, desde Mali, que sufría una guerra civil terrible. Él dejó a su familia todavía y hoy día trabaja como intérprete en la Policía Nacional, está en un equipo de baloncesto, ayuda a otros jóvenes con los hermanos de la Cruz Blanca. Oportunidades como a que tivo Tama son as que a asociación agardan para cada rapaza e rapaz que hoxe están nunha situación de vulnerabilidade. A Ribeira Sacra e os montes do concello ourensán de Nogueira de Ramuín son o privilexiado escenario da proba de montaña que se está a desenvolver esta xornada de domingo. É o Trail Ribeira Sacra, en que están a participar 471 corredores e corredoras de 11 países distintos. O Trail Ribeira Sacra está en marcha e contra as 10 da mañá comezan a chegar os primeiros corredores ao parador de Santo Estevo e uns veñen con máis enerxía que outros. Tuve que parar un momento porque llevo los pies un poco sensibles, parece que me van a salir ampollas y iba ahí con un compañero que me ofreció crema y me acaba de dar la vida. A ver que tal, leva 3 meses ou bueno, un poquinho máis preparándose e a ver que tal os resultados. Nesta novena edición están inscritos 471 participantes de 11 países, entre eles Corea, Canadá ou Dinamarca. E tras os primeiros 16 kilómetros toca repor folgos. Gracias. Una palabriña para tu pega rápida, que vemos que estás ahí... ¿Sufriendo? No, gozando mucho, es un carrerón, así que volveremos. Gracias, chicos. Suerte. Es la primera vez, muy bien, muy bien. Y la organización genial, voluntarios, toda la gente, muy bien. Loco poder, sí, sí, sí. De onde vives, entón? Porto. Portugal. Moita xente tamén animando e gozando do deporte, a natureza e a beleza do lugar. Bilbao y de Cantabria. Mi hijo vive aquí, mi hijo vive en Galicia, entonces venimos a Redondela a acompañarle. Animando a todos en completo, vaya. Con muchas ganas además, porque les vemos ahí hacer el esfuerzo. El enclave es espectacular y maravilloso, no hay mejor sitio para esta prueba que este sitio. E mentres na praza de Luintra preparan con agarimo unha ampla mostra da gastronomía galega. Darlle unha experiencia completa e única. Veñen a correr, veñen a vivir Luintra, veñen a vivir deporte, veñen a vivir os montes de Nogueira de Ramuín e despois aquí temos denominacións de orixe e ISPs que nos apoian e que nos amparan, como son do queixo San Simón, da Costa, tamén de Tetilla, temos o pan de cea, temos as fabas de Lourenzá, temos un surtido moi amplo tamén para eses corredores que veñen a probar o mellor que temos na nosa terra. Un atractivo máis para Nogueira de Ramuín, o Trail Ribeira Sacra convértese nunha experiencia única máis alá da proba de montaña de 48 kilómetros.
E chegou xa a última xornada dunha das grandes festas do outono. En Lugo despiden o San Froilán cunha morea de actividades e música en directo. Este domingo é a quenda das mozas. Imos ver o ambiente en directo neste día grande na capital lucense. Ali está Demetrio Morenza. Pois o ambiente agora mesmo este que poden ver ringleiras en cada unha das casetas do polvo. Son 3 as casetas que ocupan toda esta esplanada e esta é a imaxe que se repite nestas dúas casetas e nesta terceira caseta. Moitísima xente que a esta hora pois o que quere facer é comer, degustar unha desas racións de polvo tradicionais nesta festa de San Froilán. Última xornada onde o auténtico protagonista nesta xornada foron o Día das Mozas, esa ofrenda floral a Rosalía de Castro e, como non, o Día do traxe tradicional galego. Unha xornada para disfrutar de algo tan noso como é a nosa traxe de Galicia. O Domingo das Mozas é un dos días grandes do San Froilán con protagonismo para a música e o traxe tradicional. É o momento para presumir. Non é o mellor se cadra demasiado cómodo, pero ten unha función exquisita que parar da chuvia aquí a Coroza. Unha das cousas moi importantes, a roupa, pensar que isto é noso e non perdelo. A tradición sigue como ten que ser. O Domingo das Mozas é un día que en Lugo de toda a vida gusta vestirnos, presumir e aí subimos. Madrugamos, aínda con resaca do noite anterior, pero hai que vir. Non é unha cousa que nos gusta moito seguir esta tradición e todos os anos intentamos seguir a tradición, vestirnos e pasar un día alegre con todos e que isto siga para diante así. Que hai poesía na denuncia das injustizas. A xornada está chea de actividades para todos. Ofrenda a Rosalía de Castro e xogos e espectáculos para a cativada. O día rematará tamén con música, a de Guadi Galego na horta do seminario e a verbena na Praza Maior. Fenomenal. Muy bien. Yo estuve varias veces y estuve en otros sitios, pero lo tenéis pues en un sitio para los niños, el otro para... Precioso. Vimos todos os anos. Hai que vir sí ou sí. Sí. Bueno, porque é unha tradición de sempre, de vir comer o pulpo ás casetas e ver por aí todo. Tengo un hambre que non podo máis. Mira, e aún encima estou sin vino. Que quieres que le haga? Como de costume, as casetas do polvo van seguir atendendo a clientela ata finais de mes. Pois a comer e a gozar. Imos con máis festas. No Grove tamén hoxe poñen punto final a edición número 62 da Festa do Marisco e a organización confía en superar a recadación do ano pasado. Paula Cantelar, que temos por ali e sobre todo cales son as recomendacións que nos podes dar? Pois David, aquí todo o mundo recomenda as tamburiñas, as navallas, os mexiróns, tamén as ameixas e tamén o clásico polvo. Aquí nestes momentos estamos vendo tamén a moitos comensais que veñen de distintos puntos da comunidade galega e tamén moitos do territorio nacional. Hoxe falamos con canarios, tamén con valencianos, con andaluces, aproveitando o bo tempo e tamén que hoxe é festivo e que en moitas comunidades autónomas este festivo trasládase ao día de mañá. Como ben indicas, David, poderá superarse a recadación do 2024 ese millón de euros despois deste fin de semana cando remata esta festa do marisco no día 12 de outubro despois de 10 días de festas e faino por todo alto nun día que podería ser un día perfectamente de verán simplemente sálvase as distancias con que estamos e o almanaque así o marca en outubro e hai quen leva algunha chaquetiña por si despois refresca. A comer marisco. 54 euros por todos los platos. Mejillones, ostra. Un aperitivo muy bueno. Sí. Mejillones, vieira. Todo buenísimo, buenísimo. Ostras, un poquito de cada cosa. Os monicreques toman un ano máis a Alameda de Santiago de Compostela. Unha data especial, porque Galicreques, o festival de teatro que organiza o acto, cumpre 30 anos levando a maxia e a imaxinación a pequenos e grandes. A ilusión e a maxia da representación volve un ano máis a Santiago de Compostela a través de Galicreques, o festival de teatro de bonecos que conta co público máis exixente do mundo. Parece-nos moi interesante para traer os nenos o domingo pola mañá que non estén todo o día vendo videoxogos ou a televisión. Moi ben, gustalles. Por ahora dalles medo que son un pouco pequenos, pero pasan ben. Este ano Galicreques cumpre 30 anos de trayectoria. Temos a voz
¿no?, que vinieron con sus fillos y ahora traen los netos, ¿no? o rapaces e rapazas que acudiron aquí ao Festival de Pequenos e agora veñen con sus fillos. Entón, eso es moi satisfactorio, ver que, bueno, pues que formamos parte dunha comunidade, ¿no? Para celebrar a efeméride, o festival inclúe todo tipo de actividades teatrais, musicais e culturais con especial atención aos seres máxicos picariños, nas que ata poden aprender a crear os seus propios monicreques en obradoiros dedicados. É uma função muito simples para as crianças, para os ninhos, aprenderem a, primeiro, estarem entretidos e a trabalhar, concentrados, trabalho em concentração, e depois aprender um pouco do que é uma marioneta, como funciona, as articulações, mas tudo em papel, muito simples, corte e montagem, e depois podem brincar em casa, podem fazer jogos de teatro, tudo. Un festival no que a maxia e a fantasía poden aparecer en calquera momento. As actividades culturais tamén forman parte de Galicreques, que hoxe dedicou a súa programación a Portugal. Pero a ilusión non remata hoxe, porque o festival seguirá dando vida aos monicreques con funcións toda a semana. O cine despide unha das súas actrices máis carismáticas, Diane Keaton, que morreu este sábado aos 79 anos. Keaton deixou unha pegada indeleble na historia da sétima arte grazas ao seu talento e a súa carreira de máis de 5 décadas. Papéis como de Kay Adams, a muller de Michael Corleone na triloxía do Padriño, fixerona mundialmente famosa. Foi musa de Woody Allen, que gañou o Óscar por Annie Hall. No seu currículo figuran tamén 2 Globos de Ouro e un premio BAFTA. Para sempre quedarán na nosa memoria as súas interpretacións en fitas como O pai da noiva ou O club das primeiras esposas. Non trascenderon as causas do deceso. Momento agora de coñecer que teñen preparados os compañeiros de Hora Galega para esta tarde. Moi boas, María. Moi boas, pois hoxe na Hora Galega fondaremos nos perigos da automedicación. Ollo o dato, 400.000 galegos se automedican. Que non o fixo algunha vez, e máis nesta tempada de gripes e de catarros? Pois atención, porque hoxe falaremos dos riscos que supón facelo por iniciativa propia, aínda que os síntomas sexan leves. E tamén trataremos as estafas do amor nas redes sociais, pero daremos unha volta, porque temos a testemunha dun compañeiro do Don Xoán de Marín, ese home que estafou a 100 víctimas levándolle os cartos e os obxectos de valor. E, por suposto, sempre estamos presentes nas festas e nas xornadas gastronómicas. E trataremos de facer hoxe en directo a tortilla de Betanzos. Polo menos coñeceremos todos os segredos para sacala adiante decentemente. Así que só por iso non se poden perder hoxe Hora Galega aquí a partir das 7:30. Grazas, María, estaremos pendentes. Xa saben vostedes que nas nosas redes sociais teñen tamén máis información e máis entretemento. Dende o teléfono móvil e accedendo ás nosas contas, como a G24, poden ver un dos últimos vídeos. Cristian, o noso compañeiro de redes, estivo nun festival de hamburguesas en Marín e miren como se puxo. Viñemos ata Marín para gozar das que din son as mellores hamburguesas do país. Acompáñame a comprobalo. Tamén che digo, trai a roupa idónea para este tipo de eventos, pantalón branco. Voume poñer bonito. Xa hai un tempo que as hamburguesas gourmet se puxeron de moda, pero é certo que nos últimos anos tiveron un boom enorme. Utilizan combinacións que che fan voar a cabeza. Pan brios negro, polvo de ouro, 180 gramos de carne de chuletón madurada, queso afumado, queso cheddar madurado, pulled pork, melmelada de bacon, pero que despois quedan impresionantes ao gusto. Unha bomba. Espectacular. E cada vez son máis populares este tipo de eventos nos que recoñecidas hamburgueserías sacan a pasear as súas food trucks para facer a boca auga de todos os asistentes. Algún ingrediente non sabía o que era. A ver, la lista es larga. Non pasa todos os días que veñan a Marín hamburguesas deste tipo. Prefiero pagar los 2 o 3 euros más por la calidad de la hamburguesa, pero bien merecida. Moi boa. Además sabía carne de vacuno. Sabía moi ben. Cordoume a vaca de sempre. Chollo feito, e despois de 2 hamburguesas eu xa marcho de Marín coa barriga chea e sendo un pouquiño máis feliz. Ata a próxima! Marchou co bandullo cheo, pero aquí non trouxo nada. A Televisión de Galicia reforza a súa aposta pola información ampliando os horarios dos seus informativos de luns a venres. Dende este vindeiro luns, o Galicia Noticias comezará ás 2:10. Tamén adianta o seu horario de inicio o Telexornal Mediodía, que empezará ás 2:25. Información que continúa, xa saben, actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal. E agora non marchen, que veñen os deportes con Irene e esta previa do partido Deportivo Xaroite. Sí, o Deportivo xoga ás 9 da noite na Rosaleda e veremos como chegan tanto o equipo branquiazul como Málaga a este partido. Tamén veremos o máis destacado do encontro de España ante Xeorxia. Uns minutos estamos de volta.